Señor alcalde, ¿qué tal? Sí, no, pero muy bien, ¿no? Gracias. Sí. Estamos. Director xeral de Fidaco. Comenzamos un saúdo de don José Antonio Casais Hernández, presidente de Fidaco. Neste evento, de compartir con todos vostedes moitos motivos, por suposto, por existencia da base permanente da calidade na que desenvolvemos diferentes procesos de certificación no ámbito de calidade e seguridade en toda a cadea. E tamén é certo que a explotación gandeira... Da Barcala, a Sociedade Cooperativa Galega Feiraco conta hoxe con máis de 3.500 socios, repartidos prácticamente por todas as comarcas leiteiras da Coruña e Pontevedra, 164 países. Os tratamentos, tanto sanitarios como reproductivos, A don José Manuel Jesús Mariño recolle don Manuel No novo escenario que se abrirá na reforma da política agraria común, todos os expertos coinciden en que a calidade xogará un papel esencial para ser máis competitivos. Nese contexto, a vista está que Galicia parte dunha posición destacada